Sabías que existe unha vacina que pode previr certos tipos de cancro? Falamos da vacina do virus do papiloma humano. O virus do papiloma humano é unha ITS moi común. Algúns dos seus tipos poden provocar verrugas xenitais, pero os máis preocupantes poden provocar cancro de cervix, ano, pene ou garganta. Recoméndase poñer esta vacina antes de comenzar as relacións sexuais, pero tamén pode ser efectiva se xa eres sexualmente activo ou activa. Aínda que sexas adulta ou home, non dubides que pode ser beneficiosa para ti. En Galicia, a vacina é gratuita para aquelas persoas nacidas a partir do ano 2004, ademais de persoas de risco e mulleres nacidas a partir do 1994 que non o recibirán no seu momento. O número de dosis recomendadas variará segundo a túa idade e a túa situación inmunitaria. A vacina actúa ensinando o teu corpo a recoñecer e combater o virus antes de provocar unha infección grave ou provocar cambios nas túas células. Polo que non dubides, a vacina do virus do papiloma humano é prevención, tranquilidade e saúde.